A Pobra acolle esta fin de semana o Campeonato Galego de Bateis. Preto de 900 deportistas participarán nesta proba que se celebrará o 11 e o 12 de abril. O remo galego vivirá o peche do seu campeonato de bateis na Pobra do Caramiñal. As augas que bañan o Peira pobrense serán o escenario no que todos os equipos participantes se disputen a súa clasificación nesta modalidade. O sábado que ven e o domingo que ven esperemos que isto sea unha festa do remo, que nos acompañe o tempo, porque, bueno, fai 8 días estuvemos aquí ao territorial norte de Bateis e o tempo pues, nos lo puso bastante complicado. E, bueno, pues esperemos que as dúas jornadas de sábado e domingo pasen sin incidencias e que disfrutemos todos. E, bueno, solamente dicir que tamén vai ser clasificatorio para o Campeonato de España, que este ano é en Leguitano e no País Vasco. E nada, que se clasifique os mellores e que vai a nosa mellor representación ao País Vasco. Este 41 Campeonato Galego de Bateis Xunta de Galicia terá unha alta participación e un gran nivel entre todos os equipos que se darán cita na Pobra. É unha garantía de éxito, é o campo máis idóneo de Galicia, incluso prácticamente de toda a cornisa cantábrico e do Atlántico para realizar este tipo de campeonatos de bateis. Nada, destacar que debido ás condicións meteorolóxicas de fai 2 semanas, pois da Federación, tuvemos que tomar unhas medidas, e isto vai favorecer que este campeonato galego sexa, que eu recorde, un dos que máis participacións acolla, porque normalmente sempre clasificaban 4 embarcacións en cada categoría de cada provincial, e excepcionalmente esta tempada pois clasifican 5, non? E intentando que ninguén dos favoritos se quedara fora debido a esas condicións, digamos, adversas que tuvemos que atravesar fai 15 días. Así que, penso que vai ser un campeonato bonito, no que prácticamente todas as quendas vai haber 5 participantes. Polo que pasarán polo campo de regata preto de 900 remeiros. O secretario xeral para o deporte, Roberto García, agradeceu a implicación do Club de Remo Puebla e do Concello na organización deste campeonato e puxo en valor a calidade do remo galego. Galicia medra máis, cada vez máis no deporte, medra máis tamén en presuposto, polo tanto, estes convenios que temos con as federacións galegas este ano nos vamos a 5.200.000 euros para que podan facer pois, este tipo de campeonatos galegos que sirvan tamén para o Campeonato de España. Aquí teremos máis de 800 deportistas, non, Gustavo, me parece, un éxito rotundo, un sitio espectacular para poder facelo, unha zona, unha pista que temos desa pista de mar que temos aí, que é o noso pabellón para os de remo, e vai a ser un éxito seguro. O alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, destacou a importancia de acoller unha cita deportiva destas características. Unha verdadeira honra para a Pobra do Caramiñal acoller os vindeiros días 11 e 12 de abril o Campeonato Galego de Bateis. Un evento que, como se dixo anteriormente, a verdade é que vai a contar con máis de 800 deportistas, casi 900, que van a representar a máis de 20 clubs de Galicia e van a participar pois máis de 120 embarcacións. Eventos como este non só poñen en valor o deporte do remo, tan arraigado na nosa tradición mariñeira, senón que tamén sitúa ao noso municipio como un referente na organización de competicións deportivas de primeiro nivel. As eliminatorias disputaránse o sábado 11 de abril e as finais celebraránse o domingo 12.